Teño que felicitar o BNG pola proposta de asambleas abertas para a cidadanía. Isto é importantísimo nos momentos que vivimos, porque non estamos afeitos, estamos baixo unha presión moi grande, e entonces eu considero que poder falar en liberdade de todos os problemas e de todo aquilo que nos interesa, sexa a muller, sexa o paro, sexa a situación social que estamos a vivir, eso é moi importante. Require un aprendizaxe, porque non estamos moi afeitos a expresar o que queremos expresar, entón, pouquiño a pouco, e isto é un moi bo comezo para o BNG e para a xente que apoiamos o BNG.